Bloque Nacionalista Galego só lle queda, en primeiro lugar, pedir axilidade á xustiza para que se esclarezan todos os feitos que figuran neste sumario e aos que puidemos ter acceso. Estamos vendo que o papel dos partidos estatais, tanto do Partido Socialista como do Partido Popular, é moi semellante neste entramado. Estamos vendo como lle está afectando de maneira moi directa a gobernabilidade de concellos tan importantes como Lugo, Santiago ou Coruña, e por ese motivo insistimos na necesidade de que exista axilidade por parte da xustiza. Estamos ante responsabilidades políticas por acción e por omisión. As responsabilidades por acción terá que ser a xustiza quen as estableza. Dende logo, por omisión, si hai responsabilidades políticas evidentes por parte do alcalde de Lugo, por permitirlle a quen era a súa man dereita actuar dunha maneira tan evidente, tan lucrativa para el mesmo e tan negativa para este concello. Tan negativa porque, ademais, a percepción que hai a día de hoxe por parte dos cidadáns é que aquí todo se compraba e todo se vendía, que aquí todo era posible nunha cidade como Lugo. Por ese motivo, o BNG insiste na necesidade de que o alcalde de Lugo dimita de inmediato e de non facelo para que o Partido Socialista e o seu secretario xeral, o señor Besteiro, adopte as medidas necesarias para que o señor Orozco non siga ao frente do goberno desta cidade. Pedimoslle tamén responsabilidade ao Partido Popular, pois o que pide no Concello de Lugo resulta que non o pide nas cidades de Compostela e Coruña, onde asistimos tamén a unha trama como mínimo de tan grosso calibre como o que hai no Concello de Lugo. Polo tanto, a estas dúas forzas políticas que actúen como hai que actuar. O Bloque Nacionalista Galego, cando un dos seus cargos públicos é imputado por cuestións destas características, dimite de inmediato, solicita a dimisión aos seus cargos públicos e os seus cargos públicos dimiten de inmediato. E, finalmente, os cidadáns que teñen que exercitalas. Cando teñen que exercitalas os cidadáns? Cando van depositar o seu voto en calquera proceso electoral. Por iso lle pedimos aos veciños e ás veciñas de Lugo que teñan en conta todo o que está acontecendo, os feitos que se están denunciando, o que está aparecendo a través deste levantamento de sumario para vindeiros procesos electorais. Tanto o Partido Socialista como o Partido Popular neste momento están demostrando que non están á altura das circunstancias, que non son quen de facerlle frente ao que está acontecendo dentro das súas propias organizacións.